María Falcón e Cristina Yagües son as profesionais do sector vitivinícola que na actualidade están detrás dos viños da adega cambadesa Don Olegario. Esta relación resultou moito máis fructífera e xuntas deron forma a un proxecto independente, Anónimas Viticultoras. Buscamos colaboraciones con otras mujeres del mundo del vino, ¿no? La idea es un poco potenciar y poner en valor la figura de la mujer en general, pero bueno, en el mundo del vino en particular, ¿no? Que es nuestro medio. Y ya te digo, y buscando estas colaboraciones con mujeres que siempre nos ha parecido interesante poder compartir y nutrirnos y ayudarnos, apoyarnos pues, entre todas, ¿no? María e Cristina cultivan e controlan persoalmente as parcelas das que elaboran os seus viños. O primeiro que fixeron xuntas foi un rosado que forma parte dunha das liñas de Anónimas Viticultoras, os Dunares. Baixo este paraugas tamén producen un albariño e un caíño tinto, aos que hai pouco se uniu outra elaboración. Y ahora hemos sacado nuestro primer vino de la Ribeira Sacra, que bueno, pues, es un vino que quiere evocar un poco esa alegría en el mundo rural de mujeres, de cuatro amigas, ¿no? que aparecen y que se unen, ¿no? para disfrutar. Pero o dinamismo deste proxecto non remata aquí. Anónimas Viticultoras traballa noutra liña de viños máis especiais e que cada anada irá dedicada a unha muller anónima. Van a ser un poco más especiales, son de la gama de Anónimas Viticultoras, ¿no? Como te digo, un poco más de parcela, pues van a ir dedicados cada añada, queremos dedicarlos a una mujer anónima que desarrolló una labor en su momento, pero que bueno, quizá no fue tan reconocida, ¿no? Y entonces, bueno, pues nosotras ahí en la etiqueta de cada año de estos vinos vamos a dedicársela a una mujer, ¿no? Xa queda menos pra coñecer o nome da muller a que Anónimas Viticultoras dedicará esta primeira edición dos seus viños de diferentes variedades e elaboracións. Uno es un Mencía Garnacha de la Ribeira Sacra, que hemos elaborado en colaboración con nuestra compañera, bueno, con Iria Otero, que es una de las enólogas de referencia aquí en Galicia, ¿no? Y un vino de Albariño y Godello, que hemos hecho una crianza en una ánfora de un material que se llama cochopesto. Falcón e Yagüe calculan que os primeiros viños especiais sairán ao mercado no mes de xuño, pero elas xa están pensando no crecemento do seu proxecto, un traxecto no que seguirán incorporando variedades, elaboracións e colaboracións de compañeiras do sector.